estar aquí e por, bueno, afrontar ou poñer a ciudadanía un punto de inflexión, un punto de solución dun problema que, como ben decía a alcaldesa, pois levamos desde o incendio. Efectivamente, a Diputación está aquí facendo o que ten que facer, sempre colaborando cos concellos, axudando efectivamente nos asuntos nos que, bueno, pues probablemente se sobrepase o ámbito de capacidade de xestión de un concello. Efectivamente, este problema é un problema que xurde dun incendio forestal, que naquele momento o problema era toda a comarca, este era un pequeno problema dentro daquele gran problema, pero que se foi aislando, que este problema persiste e efectivamente pois, a outra urxencia, por sorte, de momento desapareceu. Centrados aquí, nós efectivamente desde que este problema se foi individualizando, xa do pasado domingo aquí xa estuvo un traballador, un técnico da Diputación, primeiro sempre en contacto co Concello, ofertando a nosa capacidade, técnica e a capacidade económica, a capacidade de resolver o problema efectivamente pois, con medios propios, e para iso trouxemos aquí un técnico que, xunto cos que xa o informe que había feito a UME previamente, que a alcaldesa ten coñecemento, pois desaconsellou, ou sea, o que dixo era que nós con medios propios pois, non o dábamos feito, porque é un traballo complexo, un traballo moi amplio e un traballo moi complexo, porque estamos falando dun vertedoiro, estamos falando de gases tóxicos, no seu caso, estamos falando en definitiva dunhas condicións de traballo que non son normales, non? Por lo tanto, durante todo este tempo en contacto ca Xunta de Galicia, cos técnicos tamén da Xunta de Galicia, finalmente decidimos que isto non pode continuar para adiante. O Concello, efectivamente, por sí mismo, non ten ni medios técnicos, nin capacidade financiera para afrontar este problema, e a Diputación, e esta mañá nos formalizou, efectivamente, porque tínhamos falado de palabra, pero nos formalizou para facer, obviamente, a miña petición ou unha contratación de emerxencia, e é o que vimos de facer xa esta mañá, efectivamente, que a petición da forma da alcaldesa, o que fixemos é xa iniciar a contratación de emerxencia, e neste caso vamos a encargar a unha empresa especializada con plena garantía técnica e con plena garantía tamén de seguridade da execución dos traballos, que é Traxa. Traxa se vai a ocupar de apagar este incendio o máis rápido posible. Mañá á tarde probablemente estén aquí as máquinas e o lunes, a primeira hora, empezan os traballos de extinción deste incendio. É dicir, esperemos que tamén a climatoloxía tamén nos bote unha mau e que isto en poucos días, efectivamente, en todo caso, antes do inicio do curso escolar, que é algo que temos que ter tamén moi presente, estes traballos estén finalizados no que se trata, no que se refire ao apagado. Outra cousa será, despois, efectivamente, todo o que ven a posteriori, que será unha mellor xestión dun problema que aquí tiñamos un pouco olvidado e que temos que afrontar. Seguramente nas propostas, nas modificacións, evidentemente tamén virán zonas de seguridade que falábamos agora cas alcaldesas, que efectivamente probablemente aquí ao mellor non estuveran contemplados esa zona de seguridade que debería estar contemplada, etc. Pero agora toca apagar, e a Diputación, como sempre decimos, está para chegar ao mellor onde non chegan outras administracións. Desde logo, a administración local, que as capacidades que temos nos concellos, ou tamén como soedes un alcalde, e as capacidades que temos nos concellos, e desde logo por onde non chegan a outras administracións, aquí estamos para cooperar, para axudar, para resolver este problema, porque entendemos que é un problema de provincia, entendemos que dende logo un problema que afecta a toda a comarca, e dende a Diputación, pois máis alá de competencias ou non competencias, estamos nesta emerxencia, estamos nesta cooperación, e iso é o que vamos a facer, terminar co problema, además con garantías, con unha empresa, como digo, especializada, que nos vai a dar a total garantía de execución das obras e que nos vai a dar a garantía de resolución dos problemas. E iso é o que vamos a facer. De aquí temos que sacar todas as leccións, temos que sacar leccións, insisto, respecto da xestión, temos que sacar leccións respecto da prevención e, en definitiva, temos que sacar leccións de mellora das emerxencias e de mellora tamén da saúde. Pero, dende logo, a rúa e todo o seu entorno, toda a comarca, evidentemente necesita unha resposta, e esta resposta pois já estamos dando no día de hoxe, con este compromiso público, con este encargo feito xurídicamente hoxe a mañá, e que terá como consecuencia, efectivamente, que isto se solucione xa.
desde as AMPAs e desde o propio claustro dese escola se teñen posto en contacto co Concello, preocupados, non, por ese inicio escolar. Eu creo que isto non se podía adiar nada máis. Eu xa falei co presidente, agora vos contará el. Eu agradezolle infinitamente que a Diputación finalmente sexa que afronte este traballo. Sigo pensando que a Xunta de Galiza tiña que ter dado un paso máis. En todo caso, bueno, pois vai ser Diputación. Eu creo que non eu, sino toda a ciudadanía da Rúa e de Petín, está aquí a alcaldesa de Petín tamén, ten demostrado que colectivamente, loitando por un objetivo común, se conseguen cousas. Así que agora, bueno, pues esperar que as obras empecen canto antes e que nos libremos deste fumo. E logo virá a parte posterior, ¿no? A xestión dos daños, de ver como se millora a xestión do vertedeiro, que cousas hai que cambiar, que cousas hai que incorporar a este plan de xestión que non estaban contempladas. Bueno, logo vai haber un proceso posterior, ¿no? Ahora estamos na urxencia, que é o que nos preocupa a todos, e despois virá a segunda. Pois moitas gracias a todos. As gracias ao presidente por a súa implicación ca provincia, a implicación con Valdeorras e neste caso concreto Cargo e Pequín, de verdad. Digo sinceramente, o digo aquí, porque se non o digo, dixo unha vez, se non o digo revento. De verdad. Moitísimas gracias. E se me permite, lucho un abrazo. Dios a leche. Moitísimas gracias. Venga, xa está. O mañá te deixan as máquinas e o lunes empezan a traballar a primeira hora. De acordo.